Boas, vamos a xogar hoxe o Against the Storm. Eu son Iago Fraga, consultor e axudo as empresas a forrar tempo polo día e pola noite gasto nestas cousas. Eu xa estive xogando este xogo, pero reiniciei, vale? Estamos coa demo aquí en Steam e xa por aí a versión inteira, pero reinicio de novo para gravar estes vídeos porque está moi chulo. Además ten unha banda sonora e unha cantidad de cousas super chulas. The world is plagued by the Blight Storm, a vile cycle of destruction, ravaging everything. El mundo está asolado por la tempestad, un vil ciclo de destrucción que devasta todo a su paso. El único seguro es la ciudad ardiente donde vive la misteriosa reina abrasada. You are one of her viceroys, a pioneer sent into the wilds, tasked with establishing new settlements and acquiring valuable resources for the crown. Your goal is to help rebuild the smoldering city and secure the future of the Queen's subjects. Todo tema vai de crear asentamentos. Vamos a crear asentamentos progresivamente e en esos asentamentos pois obtemos recursos e a reina se vai impacientando se non facemos o que nos di. Os asentamentos teñen esta pinta. E bueno, vamos a facer o tutorial, vale, sí, pero as cousas básicas. E o único que hai que conseguir son os obxectivos. Pero fago os tutoriais porque, se non, logo cando faga colonias máis grandes e cousas máis grandes non se entende. Hai unha barra aquí de impaciencia da reina que se vai cargando co tempo. De feito ten unha velocidade e ten 15 por minuto, ¿no? E 0,15. E cando chega a 7 perdiches a partida. E isto é a reputación, que se chego a 7 gaño a partida. Vale. Agora escollo un plano novo. Cando me pon aquí un hai planos e me dá para escoller. Bueno, non me está dando para escoller máis que un, así que escollo. Que é unha base de taladores, que dá para picar madeira. Bueno, isto é un supermundo que ten claros, que son estas cousiñas así. Ti vas picando árbore a árbore, que as vas quitando. Ui, xa me empeza. Vale, aquí están os controles de velocidade. Podes poñer a terceiro de velocidade. Este é o primeiro ano. Aquí podes ver a hostilidade, que son, bueno, o boss que cada vez te odia máis e te fai cousas que dan máis medo, vale? Estes son os meus cidadáns, que teño 9, 8 traballando, o sea, 8 en traballo, que están... Eles construen ata que ti lles asignas un traballo nunha cousa. Que, por exemplo, agora vou a facer unha base de taladores, vale, ya vou a poñer aquí cerca porque vou a intentar ir a un claro. Este é o tutorial, o primeiro. Pode parecer un pouco lento, pero a verdade é que é necesario, porque logo vas pillando as dinámicas e son chulísimas. E eu vou crear caminitos, porque cos caminitos estos vou lle dar a play. Xa ves como se moven, eles os. De feito podemos poñer aquí a xente. Vou a poñer a castores, porque teño 3 razas, vale? Pero aquí ten como a maderita. E é que os especializados en esa cousa producen especial. Ahora están inactivos, pero bueno, se empezan a mover. Vale, esta é a base. Entón, estes tíos van a traballar aí. De feito, vou poñer un terceiro castor e teño estes traballando. E, bueno, ainda non me deixa. Estamos no tutorial, estou demasiado avanzado. Pero bueno, fago vos o tutorial rápido. E entón agora a raíña nos manda as primeiras ordes. A primeira orde que hai que construir 2 bases de taladores e darlle 10 de madeira. E a cambio nos dá a recompensa que nos vai a dar 3 novos castores, nos dá un punto de reputación, que é o que necesitamos para chegar ata o final e gañar, e hachas reforzadas, que a produción de base dos taladores é un 35% máis rápido, vale? Como funciona eso? Ti aquí tes as estadísticas, por exemplo, da base de taladores que estou construindo, e cada traballador ten as súas cousas, pois estos van a 100% de velocidade. Cando están así na súa especialización, é que teñen un 10% de probabilidade de producir o doble. E cada escenario, cada mundillo é diferente. Pasan cousas boas e cousas malas. Aquí, por exemplo, unha cousa mala é que a oscuridade está axexando e entón me baixa 4 de determinación, que son estes puntos verdes, a cada un dos cidadáns. Cando están a 0 ou en negativo, ainda non o teño moi pillado, pero creo que se poden marchar. Vale, empieza a decir como que están descontentos e que non queren colonizar contigo e que se piran. Xogazo, xogazo, xogazo. Vamos a montar por aquí e vamos a facer o que quería a reina, vale? Eu fago moito de parar e reiniciar. Entón vou a poñer a segunda base de taladores. Vedes que gastan rodiñas destas. Aquí tes os diferentes recursos como por tipos. Está a comida, están os de construcción, están o que se queiman. Isto de aquí é o fogar, que tes que ter un
lume permanentemente activo, vale? Incluso ten unhas cualidades coas cuales, se o melloras, pois te dá máis determinación, e necesitaría adornos, e necesitaría 8 persoas vivindo e con casas, porque agora os teño como indixentes, están na rúa todos. Vamos a ter que construir casas, pero vamos paso a paso. E hai que queimar materiales, vale? Primeiro madeira e estes carbóns que che dan. Ao principio sempre che dan un paquete, que ademais logo vas a poder configurar un pouco, pero bueno, un paquete de tal, e agora se está queimando de esto. Se está queimando carbón, que dura 40 segundos, e grazas a este 40 segundos, veis, queimas un carbón, pero sigue o fogar vivo, vamos a decir. No sé qué pasa si se apaga, pero xa iremos vendo, porque aquí mola de descubrir este xogo. Vale, segunda base de taladores, vou poñer a play para pasarnos o este. Non podo poñer dos especialistas, entón vou a poñer aos velociraptors destes. E vamos a construir... No, ainda non me deixa, vou demasiado rápido. Veña, 1x3 de velocidade. E hai que entregar isto, vale. Ah, xa teño desde madeira e teño 2 bases de taladores. Vale, pois, entrego. Este bono me vai a aparecer aquí, que se van a ir acumulando todos os bonos, e ides ver como a gracia da reina me suben un. Tachán, subiu en un, apareceu o bono. Vale. Pois, agora xa me ofrece outra orde, que hai que atravesar 2 claros, e hai que ter polo menos 5 taladores que sexan castores. Bueno, teño 3, pero me acaban de dar máis taladores, eso consigo fácil, vale? Me recompensan con 3 humanos e con 30 de carne, e me dan outro puntos de victoria, vale? Marcar árboles para talar. Ahora me di que coa función esta podemos marcar árboles para talar. Interesante, con Shift, que seguro que pongo aquí. Sí, con Shift podes conseguir facer línea recta. Entón, claro, chegas aos claros antes. Vale, eu fago sobre todo na dirección das estradas, para que así me quede alineado. E vamos a seguir a escoller o seguinte. Me dá un refugio. Home, menos mal, unha casa. Isto dá para que vivan 3 residentes, vale? Para que pasen de indixentes a vivir en casa, que lle sube a determinación. Entón, evita que se nos vayan. Os edificios non son todos movibles. Podelos rotar, que isto é unha cousa que descubrí outro día. Os edificios non son todos movibles, pero moitos deles sí. Entón eu cando acabo de talar por aquí, o que podo facer é levarme o edificio a outro sitio. Vale. Dalle lume, Maripili. Probablemente xa asignei, agora que necesito 2 claros. Teño 5 castores como taladores. Que pasa? Ah, es que ahora xa... No, pero teño xa 6 taladores. Por que non me recoñece? Bueno, non me está recoñecendo por alguna casual, pero eso é o que había que facer. Xa veremos se non tengo un bug. No, claro, porque non son... Como non me recoñece porque non fixen ben. Hai que asignar 5. Vale, ahora sí, ahora teño 6 asignados como taladores. Nas 2 bases son taladores os castores. Co cal xa teño 6 de 5. E agora hai que abrir 2 claros. E 2 claros é talar. Vale, deixámoslos aí que traballen. Como mola, que bonito. E facemos aquí unhas vivendas. E xa vedes que irá baixando isto. Ahora 9, ahora 6. E lle sube a determinación. Vale. Abrimos un claro. Olliño. Os claros conteñen cousas como comida... Bueno, cada claro é diferente, ¿no? Poden ter sorpresas, e de feito hai algúns que están marcados como perigosos. Vale, claro, perigoso. Es que teñen este especie de... cabra chunga. De feito, hai outro nivel máis de perigosidade. Supoño que máis, porque eu non vi máis que un par de niveles de xogo. Pero veña. Vale, e agora que abramos este segundo, vamos a darlle 3 de velocidade para que me dea. Que son tan bonitos. Ah, os camiños fagos porque se moven un 5% máis rápido. E o principio de un claro sempre che di o que topa, porque a veces non é moi fácil velo. Entón te di, cuidado, tes 3 depósitos de raíces pequenos, vale? De 15. E hai que poñer cousas aquí que recollan raíces. O que pasa que estou en modo en modo inicio. Me salto as cousas do tutorial porque vos las explico de viva voz. De feito xa vos expliquei un tutorial e medio. Agora só vou a amosalo. Veña, e aquí xa nos di que unha das órdenes está cuberta, así que vou a gañar o meu punto de reputación. E me van a chegar 3 humanos, que agora teño 3, xa veredes, e carne que non tiña. Aquí temos 150 de comida e des ver que se convierte en 180, correcto, e 3 máis. Vale, o seguinte é que hai que
construir unha base de forrajeros, que probablemente me dean agora o plano dos forrajeros, e 5 de comida. E a cambio me dá un beneficio permanente de esos que veñen aquí, que é que aumenta en 1 a produción de verduras. Vale, vamos a escoller a seguinte. Bueno, no, xa está escollida. Vamos a escoller o seguinte plano. Base de forrajeros pequeña. E imos a poñer, evidentemente, a base de forrajeros. Xa nos di, ¿no? Podo poñela aí. Pero bueno, como vamos por un obxectivo de verduras, vamos a poñelas aquí. E vamos a poñer como especialización en esto a os que son especiais, que son humanitos, ¿vale? Marca árboles para talar. Non teño árboles marcados para talar. Pues venga. E se abre un claro, que habla un claro e o que sexa. Vamos a marcar tamén por aquí, que necesito espazo para construir. Vale. Hai moito de pausar e de reiniciar. Por exemplo, agora non me compensa realmente construir. Vamos a construir algún refugio máis, porque me sobra madera. Haberá xente que vaya chegando. E vou a construir tamén camiños. Camiños creo que é a última cousa que construen realmente. O sea, afán de todo ata que só quedan camiños e entón empezan a construir camiños. E vou a construir algún refugio máis. Polo aquel de que si me van dando máis tropas destas, máis colonos creo que lle chaman. Ah, bueno, porque teño xente na rúa, Vale. Cuidadiño, porque teño un orden lista. Sacamos aquí. Creo que logo estas alertas acaban de sacalas. É dicir, xa me pasou no xogo de non enterarme de que teño cousas cubertas. Veña, outro punto máis. Non sei se vedes que hai un puntiño aquí azul. Vale, cando hai un puntiño azul é que cando chegas a ese nivel te dá un plano. Si non te dá plano, dache máis recompensa e te achegas de gañar a partida cando chegas ao final, pero non te dá un plano. Está me dando un plano porque hai un puntiño azul. Non sempre é así. Veña, xa temos o das verduras. O das verduras que eu non sabía como funcionaba. Que é eso de máis un de producción? Que aquí cando di 15 se convierte en 16 ou tal? No. O máis un de producción é que cando estes tíos teñen aquí un, a mí me dá outro. Vale? Entón cada vez que eles xeneran un ou que xeneran 3, que eso todavía non o teño moi pillado, é un máis un. O sea, que é unha salvajada este bono. De feito, poderíamos contar as verduras que van saindo de aquí, que hai 15. De feito, podemos poñerle prioridade para que se centren en un. E ir vendo cantas sacan. Veña, o seguinte, base de canteros, que me dá para pedra, arcilla e tuétano marino. Vale. Pois vamos a construir unha desas. Base de canteros e aquí teño desto, vale? Va rapidísimo o tutorial se o queres facer super rápido. Bueno, é un pouco máis lento, vou non ir explicando eu. Pasa que como explico de viva voz e xa me sei onde están as cousas. Pois nada. Agora que temos 6 que non están traballando, que están axudando a construir, estamos pillando este e necesito unha base de canteros e 5 de arxila. Imos lle meter traballadores aquí. Non hai especialización, non hai ninguén que traballe doble. Da igual. E como todo é arxila, porque senón, se houvesen varios, habería que dicir en plan, se hai pedra e arxila ou tuétano, e eu o que quero é arxila, pois os poño a producir arxila por 3. A raíña se está impacientando. Outras cousas que podes facer é cambiar aquí que cidadán está traballando no lume. E teñen diferentes bonos. O Velociraptor este me dá un de determinación para todos. O Castor consume un 20% máis lento o material esto. O sea que aforra combustible. Son castores. Era previsible. E os humanos... Digamos humanos. Aumenta a impaciencia da reiña un 25% máis lento, vale? Pero no momento creo que esa xente sexa feliz. Ademais, hai dous tipos de bonos. Un que te duplica, ou que te dá un 10%, como na madeira, ¿no? Te dá un 10% de que cando producen un de madeira, en vez de producir un, produzan dous. Eso é cando ten a rodiña. Pero cando ten esta especie de azul ao redor, bueno, que en este caso é vermello, pero ten un colorincho como por detrás, é que isto é o que lles gusta facer aos lagartos. Entón o lagarto é feliz e gaña 5 de determinación. Si colleses a todo Dios
e lle deses un traballo no que gaña 5 de determinación, como a media subiría en todos 5, isto pasaría de 11 a 16, vale? Pero isto é unha media, claro. Hai xente que está sen fogar e eses restan, hai xente que está comendo brochetas e esos suben, etcétera, etcétera. Entón isto é unha media, pero acabo de meterlle 5 puntos á media gracias a que este está feliz de la vida. Vale, pois temos dúas cousas aquí agora. Unha que nos chegou xente nova e outra a misión. Vamos a facer primeiro a misión, que isto xa coñecemos. Producimos máis arxila e me dan 20 sólidos de madeira. Vamos a coller o plano, base de cosechadores, non hai sorpresa en esto. Esto sirve para fibras, junco está aquí, ves? Igual que estos, cada un ten o que pode recoller. E vamos a poñerlle xente a traballar. Venga, non hai ninguna especialización. E ahora pobladores novos, vale? Así que nos vai a subir a poboación, estamos en 15. Entón, que pillamos? E aquí podemos escoller, isto mola moito do xogo tamén, que te dá para escoller en función de que te queres especializar. Eu son super fan dos castores, porque a madeira neste xogo a mí me parece que está un pouco rota, pero é probable que dependendo da fase, decir, o mellor agora que son os primeiros niveles a madeira está moi ben, pero logo non, etcétera, etcétera. Hai partidas, a mí me gusta rompelas por economía, facerme ultramillonario, comprar de todo e conseguir facelo funcionar, vale? Así que eu prefiro un castor, se hai un, que 3 humanos. E os beneficios de momento, cos cereais non sei moito que facer. Isto se come, e desto xa temos un pouco, e o coiro 3 son irrelevantes, sobre todo en un tutorial. Veña, 3 de velocidade. Agora sí que se pode ver, de todas formas, a hostilidade. A hostilidade é isto que digo eu, que o bosque vai cada vez como... Ui, se me abriu un claro. Moito que explicar. Vamos por turnos. A hostilidade é isto, non? Que cada ano que pasa te mete 10 de dificultade, o sea, te mete 10 de hostilidade. Cada poblador que chega, pois mira, teño 18, pois multiplica por 2, 36 puntos de hostilidade. E como teño un fogar é isto, funcionando e a tope, pois o fogar resta hostilidade, vale? Que pasa cando chego a barriña do 100 aí arriba? Isto non podo mover o rato, porque se movo o rato deixo de velo. Pois que a hostilidade ese bichito de abaixo sube. E entón a xente ten penalizadores. Ten un menos 4 de determinación. O mesmo, se me acaba de determinación, morre. Bueno, se piran. Poden morrer por algún evento, pero se piran normalmente, vale? E esta cousa sube, porque cando, non sei se vedes que está como chovendo, hai 4 estacións: llovizna, claridad e logo hai tormenta. A seguinte tormenta, de feito, que é a que remata o ano. Os anos están aquí, estou no primeiro ano. E a tormenta activa o que este activo en tormenta. De feito, hai rollos que se poden activar na primavera, ou na llovizna esa, como lle chama, outros en claro, e en tormenta, que é o malo, me dan menos 4 de determinación global por cada nivel de hostilidade. Entón, si este número está en 6, estos son menos 24, se me iría todo o dios en cuestión de un minuto ou 2. Non se van inmediatamente, non sei canto tarda, ainda non se me foi ninguén, pero é o que pasa. E logo neste claro, acabo de pasar algo. Voy despacito, porque estos claros grandes hai que resolver o evento. Vale, este non pasa nada. Teño unha opción, teño 2 opcións, de feito, nas que podo escoller. Podo pagar 4 verduras e obter 2 persoas, ou podo pagar 4 oros e obter 10 de ámbar. Ámbar é como a moneda do reino, vale? Sirve para comprar bonos destos de aquí abaixo cando veñen comerciantes e cousas desas. Na tutorial nos vai a dar igual. Vou a asignar un traballador ou 2 para que vaya máis rápido. Vou a darlle 4 verduras e digolles que investiguen isto. E en 30 segundos máis ou menos tenemos. Dios, que explícalo todo. Ay, qué bonito, relaxante. Non sei por que vou rápido. Creo que é como para levarvos canto antes ao sitio no que estou, porque adoro o xogo, pero quero seguir descubrindo. Veña, bases listas. Bien, 5 de fibra vegetal, que non sei como collín. Collina construindo a de cosechadores ese. Veña, pois agora hai que facer 4 tablóns, 4 bricks
O sea, 4 ladrillos e 4 telas. Y taller rústico me di que utilice. Venga. Me van a dar un mapa que... un plano que curiosamente será un taller rústico. ¡Oh my god! Non contaba con esto. Veña, vamos a construir o taller rústico. O taller rústico sirve para eso. É como a transformación de bens, pero todas as bens teñen unha fórmula e teñen un nivel. Este é como nivel 0. De feito, taller rústico, os planos estos que me están dando agora, en cada mundillo, en cada partidilla, se resetean. Non se resetean cousas básicas, vale? Como o camiño, o refuxio ou as bases de recoller, sobre todo as pequenas. Estas van a estar sempre. Sempre vou a ter taladores, sempre vou a ter cousas. De feito, vou a empezar a mover os taladores xa. Sempre vou a ter cousas destas. Pero as outras non. Hai unha partida na que terei un aserradero, pero non terei unha cociña, e entón morren de fame ou comen setas. Hai partidas nas que terás a sastrería, pero non terás outros rollos. Entón, pues vas pillado por aí. O rollo é que cada vez te pon unha economía, pero con fallos, sabes? Como se tiveses países diferentes e retos diferentes. Eso que fai, de feito, lle fai unha evolución ao xogo preciosa. Vou empezar a furar por aquí, porque se non me lembro mal me vai a pedir unha misión relacionada co único evento este de cando fixen o tutorial por primeira vez, e así volo apresuro un pouco, vale? E entón neste, a ver, podes poñer a traballar xente ou non, da igual, de momento non está construído. Se volven en constructores que só construen este edificio. Non sei se vedes unhas líneas que hai por aquí de puntiños, pero como este o almacén, que a onde van os fulanillos a levar aí e coller, acaba de coller madeira, para ir a construir. E mira, madeira, acaba de subir a 5. Vamos, lagarto. Lagarto con sombrero mexicano, que étnicamente curioso, ¿no? Eso es muy chungo, chicos. Vale, pero xa construe, xa ten todo, e logo pasa un tempo de construcción. Mira, non sei se vistes, acaba de cambiar a cor. Empezou a etapa de tormentas, vale? Cando esta roda chega ao final, é que se acabou ese minuto 37 que di que dura. Non sei por qué, ás veces dura máis, dura menos, supoño que tamén depende do escenario. Pero bueno, a idea é que van a construir. E agora van a construir de todo, se non lles digo o contrario. Tuberías non necesitamos, pero necesitamos 2 de cada, era. No, 4 de cada, vale? Entón, imos deixalos traballar aí. Non podo limitar, pero aquí aparecerán controles para limitar. Podería poñerlle un máximo de 4 despois. O sea, hai un pouco de brío, de feito. Velocidade por 3, vedes como vai pasando o tempo e cada vez pois queda menos. Os meus recursos deberían de ir subindo, que non vexo onde. Está desproducido, chicos. A impaciencia de raíña vai subindo. Me quedan 2 niveles para gañar, que ao final son as 2 primeiras misiones, vale? Acabouse o primeiro ano. Cambiou de sesión, pero xa pasaron de sesión, de season. Moi ben. Cambiou de estación, pero aparte de cambiar de estación, como xa foron as 4 estacións, este é o segundo ano. E o segundo ano o que fai é, bueno, complica o xogo, vale? Para empezar xa teño 10 aí, porque teño un ano que pasou de 10 de hostilidade. Entón, se pasan moitos anos, simplemente vas pasando o tempo e non acabas a partida, a hostilidade do bosque medra ata un punto no que acabas perdendo, basicamente. Ou se te vai toda a xente, ou, bueno, se volve a partida infactible. E o segundo, que te dan un elemento clave. Os elementos claves sirven para que ti teñas como unha especie de bono cada ano, ao empezar, que te vai facendo máis tocho. Vanse acumulando, vale. Contrato de exploración, me dá a escoller. Hai que escoller un, se queda aquí de por vida. Hai moi poucas cousas no mundo que te quiten cousas de aquí, e está visto como algo catastrófico. O sea, como fallar en eventos moi gordos e unha penalización moi bestia, ¿no? La Academia Real solicita tu mapa detallado de la región y proporcionará mano de obra preparada para ayudar. Gana 20 junco e 20 arxila por cada claro novo descuberto. Vale, eso é que si que abro un claro me dan 20 junco y 20 arxila. Y herramientas de carpintero, los materiales de construcción son la base de todos los asentamientos. La producción es un 50% más rápida en el edificio taller rústico.
Como estou coa misión do taller rústico, vou a collar o taller rústico. E agora esta xente vai a 150%. Exactamente lo que necesitaba, chaval. Que ben pensado está este tutorial. Bueno, 2 e 2, vale? En canto cheguen a 4, de feito, voulles prohibir. Canto cheguen a 4, vou nos redirixir. Xa se están balanceando eles, creo. 2, 2, 2. No, fixeron 2 de cada. Vale. Pois os tablóns vou nos quitar, porque cando acabe esta xa teño todos os tablóns. E as telas vou nos quitar, porque cando acabe este xa os teño. Entón só necesito 2 tablóns máis. Clic, vale. Aí debería de estar, sí. Seguinte misión. Entregámola. Obtemos 10 rodiñas destas. Estas son moi importantes, porque son as bases. O sea, son o que se necesita para as construccións básicas. Tengo unha forma que tengo o xogo de limitarte para que non podas ter 150 taladores. Ou 150. Porque logo convirtes os recursos básicos, en plan a madeira en tablóns, os tablóns en lotes de construcción, e os lotes de construcción valen un euro cada un, ou un ámbar desos, e unha madera vale 0,6. Entón claro, si faz, o sea, petarías a economía con esto, vale? Último punto, e se nos queda claro peligroso, coller unha tablilla que a vamos conseguir no claro peligroso. Isto non deberíamos sabelo, pero sei no eu porque xoguei xa. E cambia pergaminos a telas en el santuario ancestral. Veremos que é eso. Pero veña, vamos a polo claro peligroso. Agora sí que lles vou a marcar por donde quero que vayan. Vamos a chegar isto, porque senón non ten rango. Vedes que ten como unha liña verde, ¿no? Ese é o rango. Se non lle marco o rango, pois creo que operé enfocado. E este vamos a poñer tamén para que vaya máis rápido. Venga. Teño xentes en casa, pero que desgraciado. E teño un plano por abrir, pero que desgraciado. Bueno, fago un pouco en velocidade, porque estos son realmente para empezar. Me dan casas de castores, de lagartos ou de humanos. As casas son como refuxios, só que nos refuxios caben 3, pero non dan bonos. E as casas sí que dan bonos. Como os máis tristes que teño son os dinosetos estos, lagartos, pues vamos a facer felices os lagartos, vale? Pero mira o que consumen, mi madriña. E vou a volver a poñer a estos a producir. Venga, a ver que me fai. Evento chungo. Bueno, esto quiere decir que cada 42 segundos, si non lle fago caso a esto, se produce este evento. Dice, perturbar las ruinas de la gran civilización puede ocasionar graves consecuencias. Mata a 3 pobladores aleatorios. A primeira vez que vin esto alucinei. Xa veredes, van a sair como uns petrillos aí, tiqui, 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 e se me van a cargar a 3 persoas, que teño 20. Vas a poñer dinosetos destos. Tarda 30 segundos. Pero bueno, vamos a deixalo, ¿no? Queredes velo? Queredes velo? Sí, queredes velo. Vale, non sei que vai ir, pero si... teño que escoller. Non teño. Bueno, pusimos velo sí ou sí, porque... Tú, párate. Bueno, no, necesito telas. Telas ou me funde, vaya. Venga. E o que vai facer é con telas. Pero es que non hai materiales. Bueno, aquí vai morrer xente. En 30 segundos vai morrer xente. Vamos a darlle o play. Non podo chegar a levar 4. Vale, aí sí que me di que teño 4 tablóns. Bueno, de feito 20 de madeira, podes leválo, que é mellor que os tablóns para min. E 20 pergaminos non teño. Non hai pergaminos no tutorial. Vamos a coller a un castor, que me gustan castores. E estos bonos. E estes tíos están aquí dentro, pero claro, non están facendo nada porque me faltan os recursos. Se non, irían collelos. Sí, xa sei que está inactivo. Estamos esperando a que estos señores de aquí, fagan telas. E cando fagan telas pasa, mira. Se acaba de resetear, vístelo.
A primeira vez non pasaba nada e agora dentro de 5 minutos e medio vai a pasar. Que pasa? Que se acaba de activar o vento. Entón vou a tres consecuencias. 1, 2 e 3. Eu alucinaba a primeira vez. Que bonito, que bonito, que bonito. Placa, placa, placa. Lo acabo de matar. ¡No! En tempo real. Un humano muerto de proceder de un cosechador. Pero que violento este xogo. Teño que darle 30 segundos, que si non 5 minutos me matan. Madre mía. Una tablilla. Cambia pergaminos a telas. Esto era o que había que facer. Aunque pergaminos non hai, pois que a telas. Tío, mira. Coseu. Dios, que duro. Esto non o vira unha primeira. Joa, é super triste, tío. Estaba aí recollendo lino ou fibras. Que duro este xogo. Que bonito, que non sei que. Hostilidade del bosque. Los xa vos vale, é outra cousa. A hostilidade da raíña baixa un punto cada vez que subes un punto aquí. Pero que bruto. Deixoume sin colleitadores, tío. Tengo que poñer lagartos a colleitar. Requiem. Acaba de desaparecer. Dios. Marca árboles para talar. No quiero talar. Non quero que me morran. Ahora sí que están traballando aí. Vamos a facer a estrada máis grande. Sempre me pasa. Hai que seleccionar o camiño e darlle. Chegada rápida. Non sei por que non están traballando en eso. Están levando material. Estes dous. Vamos. Que se me morre máis xente. Non quero que me morran colleitadores. Clic. Supoño que chegará. Creo que teñen como 5 de carga cada un. De feito hai outras razas que fan outras cousas, e unha delas son as arpías. E cando pos aquí unha arpía, o beneficio que fai é que en vez de cargar 5 cargan 10. E se nota de carabillo. Pero venga, 15 segundos, 13 segundos. Damos de apply. Voilà, tablilla ancestral. Este tío le va a tablilla ancestral, ¿lo que? Sí. Este. Vamos a chamarlle Raptoriano. Raptoriano está levando a tablilla. Clac. Ahora xa teño a tablilla. Entregar. E como é a última, pues nos aparecerá o de victoria de partida. ¿Qué? ¡Bola, qué! ¡Que lo flipas! Bueno, nos dan o puesto comercial, cambio de cultivo. Esto nos vai a permitir a facer aparecer comerciantes. Fogar pequeno, é que vamos a poder construir fogares como principal, que cando teñen decoracións e tal, nos suben a determinación da xete. E bueno, bases básicas, taller rústico para construir eso, madeira en tablones, archila en ladrillos, febras desas en telas. E xa está. E logo o xogo ten unha evolución grandísima, con un mogollón de bonos, porque tes o micro nas partidas e o macro en que vamos a desbloquear novos planos, vamos a desbloquear novas razas, imos conseguir entrar con máis recursos de base, etcétera, etcétera. É unha preciosidade de xogo. Bueno, vou parar aquí. Polo primeiro vou no dividir, porque me parece boa idea dividir os tutoriais. Pero nos vemos enseguida na partida número 2, que é esta pantalla.